personalmente a organización polo feito de que me permitiran a honra de presentar esta mesa. Gracias de corazón. Gracias tamén por inventar toda esta historia que teis aquí, que ilusiona a moita xente tamén, que ojalá vaya todo ben, non? Non poderei estar todo o día, pero por dúas razóns moi boas. Unha que teño un bautizo e unha primeira comunión, que a cuestión de nenos, e iso aquí é sagrado, entón teño que ir para lá. E depois teño a festa dos Dolores aquí en Santalla, na parroquia esta. Ben, xa non me enrollo máis. Tiño que presentar esta mesa. Esta mesa pretende ser pouca teoría e moita experiencia, de dúas experiencias que son, en principio, exitosas. E paso xa, presento. Mira, este Ovidio ven de Baroña. Por que está aquí? Eu, cando coincidimos nunha organización que se chama Vivimos no Rural, de xente que vivimos no rural, e decidimos xuntarnos para que os da cidade non nos amañaran a vida sempre. E ali coincidimos nun Baroña, ali en Porto do Son, nun encontro, e fun ver o monte. E eu quedei flipado de como o monte, a partir do monte, conseguiran organizar a vida de toda a parroquia, de toda aquela zona, e convertiuse o monte nun eixo de desenvolvemento cultural e social e económico. Eu quedei acojonado, non? Por que? Porque aquí temos un montón de monte, un montonazo, e non lle sacamos nin a quinta parte do... Entón deu-me moita envidia. Por iso o vídeo nos vai a presentar. El dixo-me, preséntame como o coordinador daquelo, o moderador daquelo, e así, sin máis. Vale, depois vai nos presentar. E despois está, xa, desde fai moitos anos na Universidade de Madrid, e pois el participou nunha experiencia preciosa que houve no mundo rural galego, que foi preescolar na casa, e el foi maestro ali. E despois xa foi maestro ali en Xinzo e por ali. E ele é o coordinador, o gerente do CDR o Viso, que é unha historia de desenvolvemento integral e integrado, é dicir, cunha metodoloxía de traballo de abaixo a arriba sempre, que me parece preciosa, pareceme increíble. Van a falarnos, eles, xa ido a palabra a eles. Acordamos, como a puntualidade non é unha das normas deste encontro, por menos hoxe, acordáramos que vai a utilizar 20 minutos ou 25, tiñamos media hora, pero 25 minutos de presentación ao vídeo, 25, e despois vai haber outros 25 ou así, máis ou menos, para que podamos falar, preguntar e comentar, vale? Entón, doi a palabra agora ao vídeo e xa... Bueno, bons días a todos. Antes de nada, agradecer que contaran ca nosa presencia aquí. A organización quero, bueno, pois, é verdad que aquí lioume un pouco Ramiro para que estuvera con vos. E agradezo, pois, enormemente que nos invitaran para que podes compartir con vos a experiencia que temos no Monte Comunal de Baroña. Bueno, vou poñer unha pequena presentación que temos aquí montada, porque, bueno, a nosa comunidade suelen vir moitos colectivos diferentes para ver un pouquinho a xestión que facemos do noso monte, un monte multifuncional, no que, bueno, pois estamos localizados aquí un pouco, como vedes, na provincia da Coruña, na Serra do Barbanza, no concello de Porto do Son, e a parroquia, o noso monte é o Monte de Baroña. Bueno, esta é unha foto xeral do noso monte, no que se ve que prácticamente é un monocultivo de piñeiro, froito das plantacións que no seu día fixera Patrimonio Forestal del Estado e despois Icona. E, bueno, pois é un pouco o cultivo que máis temos na nosa comunidade. Lógicamente, todo este aproveitamento forestal, todo o que é o tema de madeira, está reflexado nun proxecto de ordenación forestal no que, bueno, pois hai que a Xunta nos obliga a ter, pero aparte é un documento moi necesario para xestionar axeitadamente esas masas forestais, nas que, bueno, vedes que hai un montón de colores que implica diferentes tipos de cultivos ou diferentes edades dese tipo de arbolado, ou incluso unhas zonas amarillas, que son zonas rasas, que, bueno, que é froito de moitos lumes durante moitos anos que foron asolando a Serra do Barbanza. Bueno, pois,
un pouquiño a superficie do noso monte, son 878 hectáreas que temos que xestionar. En este caso, bueno, pues facémolo por medio de 186 comuneiros, é dicir, hai 186 casas que son as que deciden un pouco a xestión que se fai neste monte, por medio, lógicamente, de asambleas e de acordos asamblearios. O noso monte, bueno, conta ca certificación forestal PEF, e a día de hoxe tamén temos xa a FSC, na que, bueno, que nos di ou que nos garante que a nosa xestión que se fai do monte pois é medioambientalmente, socialmente, económicamente e éticamente pois sostible, que é algo moi interesante ou moi importante a hora de levar a cabo os aproveitamentos tanto forestais como non forestais. Bueno, temos a produción de madeira, era a liña principal que tiñan os montes veciñais, onde hai moita madeira, pois basicamente o que se xestionaba era a madeira, e con iso o que nos levaba é que tiñamos sempre os ovos na mesma cesta, é dicir, non tiñamos madeira, xestionábamos cortas, das cortas plantabas, e basicamente era un pouco os criterios que se tiñan no tema do aproveitamento do monte. Bueno, pois temos edades moi diferentes nos piñeiros ou nas masas forestais, basicamente os piñeiros, polo que vos comentaba antes, polas plantacións que fixeran, pois é a especie que máis temos con maior edad, e últimamente o que estamos incrementando moito son as plantacións de frondosas, sobre todo con dúas líneas, unha de protección de cara ás aldeas en caso de incendios, e outras, bueno, pois para volver ao monte que sea algo máis partícipe, máis social, para que a xente poda disfrutar máis del, e non sea solamente pois, un monte como unha produción forestal exclusivamente, como foi durante moitos anos, cando era xestionado pola administración. A propia comunidade realiza os traballos por medios propios, quer dicir, durante moitos anos fomos facéndonos con unha cuadrilla propia, a día de hoxe hai 10 personas, 10 empleados na comunidade, 10 personas da parroquia, que con iso tamén se consigue, bueno, pois facer que no rural pois haga esa creación de empleo e a xente poda quedar pois, na súa aldea. É verdade que estamos nunha zona costeira, o mellor despoboamento non é tan acentuado como estas zonas máis do interior, pero sí que é interesante que, bueno, pois que a creación de empleo, que haga xente, que haga postos de traballo na parroquia, pois se consigue que ao final asentemos población no noso entorno. Bueno, aquí vemos diferentes traballos, sobre todo tratamentos silvícolas, podas, desbroces, etc. Bueno, pois venta de madeira, tanto, bueno, que hai que cortar por claras podas ou cando hai pois, un incendio, pois tamén esa madeira que hai que eliminar do monte. Facemos unha venta directa, é dicir, vendemos a madeira directamente ás fábricas ou directamente aos particulares, é dicir, é unha forma tamén de incrementar un pouco o precio ou o valor que ten pois ese produto que temos, non? É dicir, vender en fábrica a día de hoxe marcan uns precios moi baixos, pero a vender directamente ás casas, pois, bueno, pois consíguese que haga unha venta directa, un mercado local, un kilómetro cero, e todo iso, bueno, implica pois un maior precio dese produto. Ademais, tamén facemos traballos a particulares, estamos dados como empresa de sector forestal, entón, bueno, pois conseguimos poder facer calquer tipo de traballo na parroquia ou nos arredores. Mantementos de pistas tamén é moi interesante, é moi importante no monte, así como aqueles elementos de protección contra incendios. A día de hoxe, o único que nos limitamos no tema da prevención de incendios é nesto, en vigilancia. Fai anos tiñemos incluso unha cuadrilla para a extinción de incendios, pero, bueno, esos servicios quedaron privatizados, e a día de hoxe o único que podemos recurrir é que os veciños fagan labores de vigilancia pois, no noso entorno. Tamén colaboramos, cando por desgracia sucede algún tipo de incendio, pois estamos aí para axudar e colaborar no que faga falta. Despois, como vos comentaba antes, para non termos os ovos sempre na mesma cesta e debido ao que o precio da madeira baixou moito, pois, bueno, pois démonos conta de que necesitamos outros aproveitamentos, que na mentras unha masa forestal fora medrando se pudera ir rentabilizando, sacando, bueno, pois outros aproveitamentos, como neste caso sería o aproveitamento resineiro. A día de hoxe somos o primer produtor de resina de Galicia e traballamos non solamente en produción, sino tamén en investigación e formación. Este sería o noso plan de resinación, é dicir, son aquelas masas que son aptas para que durante 10 anos se podan resinar, se poda facer o aproveitamento resineiro. Bueno, aplicacións de resina non ten ao caso, pero, bueno, para que sepades que ten un montón de posibilidades, entre que, basicamente, o que máis se saca é o aguarrás para o tema de pinturas, barnices e tal, pero, bueno, ten outros componentes moi importantes, como, bueno, sobre todo temas alimentarios para a recubrición de películas de pastillas, etc. E, bueno, pois a día de hoxe estamos en torno ás 50 toneladas de resina, de extracción de resina que se fai no noso monte, que, por desgracia, a maioría vai para Segovia, para Cuéllar.
porque aquí en Galicia non hai industria transformadora. Unhas fotos así dos procesos para esa extracción, neste caso, o sistema que chamamos de pica de corteza ascendente, é dicir, facéndolle un corte progresivamente cada 21 días no árbol para que vaya botando esa resina. Despois o que se fai recóllese, almacénase en bidóns e despois, por último, envíase para Segovia. Este outro sistema, que xa estamos traballando nel, no que, bueno, é un sistema bastante máis limpo, bastante máis cómodo para a nosa zona, e ademais a empresa xa está en Galicia. Xaguaza Pinaster está aquí en Galicia, bueno, o que nos interesa é que o produto que quede aquí e se transforma aquí. Varias fotos do proceso. E, como vos dicía, tamén é unha parte importante que se faga formación, porque se facemos un aproveitamento, pero non temos persoas que sepan facelo, que podan facelo, pois estaríamos sin nada, non? Entón, bueno, sí que todos os anos facemos varios cursillos, charlas, etcétera, para formar a posibles resineiros e para informar a xente deste aproveitamento. Aí vedes, bueno, diferentes colectivos que veñen ao noso monte, tanto se veñen a aprender a traballar como se fan os traballos, como simplemente veñen para ver un pouco como se vai facendo. E despois, bueno, tamén temos en temas de investigación, neste caso co Centro de Investigación de Lourizán, co CSIC, da Xunta de Galicia, varios proxectos para ver un pouco se o aproveitamento da resina pode ser algo interesante aquí nos montes de Galicia, porque, bueno, é algo bastante novedoso, e é verdade que hai que saber tamén un pouco que daños lle podemos facer ás masas forestales, non? Varios exemplos, varias fotos. E, bueno, outros aproveitamentos, despois da resina, era que estábamos dando conta que no noso monte hai moitos cogumelos, hai moitas setas, e estás empezando a aproveitar ese recurso que, bueno, aquí en Galicia está aínda por explotar, pero que é moi interesante. Entón, bueno, temos xa neste momento 100 hectáreas delimitadas de coto micolóxico, no qual, bueno, hai unhas señalizacións en toda a superficie para poder identificar esa zona, e para acceder a ela necesitas un carné que ten un coste anual de 10 euros por temporada, e está tendo moita demanda. É dicir, a xente sigue ben ao noso monte, lógicamente paga esos 10 euros, faixe o carné, e o que se consigue con eso, bueno, é que ese diñeiro que se genera, axúdache para limpezas ou incluso, neste caso, outros traballos que se fixeron previos a isto, como foi un micorrizado, un inóculo neste caso foi níscolo e boletus, que se fixeron nas zonas de piñeirais, naquelas nas que eran menos productivas. Entón, bueno, é unha línea de traballo que estamos desarrollando que ten bastante futuro ou previsión de futuro. E, lógicamente, o que se fai é unha xornada sempre para todos os veciños e persoas que queren vir para informar sobre eso. É dicir, que temos no noso monte, cales son os cogumelos que mellor se dan, saber un pouquinho as características, etcétera. É dicir, moita información que é moi interesante para os veciños para, bueno, este tipo de aproveitamentos que se dé a importancia que teñen. E varias líneas de futuro que temos un pouco pensadas son roteiros micolóxicos, zonas nas que se delimitan aquelas especies que máis se dan nesa zona para que a xente se identifique. E despois, bueno, tamén estamos intentando empezar cun proxecto de shiitake en troncos para ser un aproveitamento máis cómodo, digamos así, porque, lógicamente, a seta que nace de forma aleatoria no monte, o tema de comercialización e de control é bastante complicado. E despois, durante moitos anos, levamos facendo un aproveitamento gandeiro que creemos que no monte é moi importante. Empezouse, basicamente, con animales para desbroce, para eliminar un pouco a biomasa, cunhas, bueno, características moi especiales, que xestionan a biomasa moi ben, é dicir, o animal, neste caso, temos cabalos, temos cabras, temos ovellas e temos vacas, pero o que fan é, bueno, xestionar moi ben ese tipo de cultivo en función do animal que é, a parte, fertilizan os terreos, reducen moito o impacto que fai no suelo, non é mesmo desbrozar con unha maquinaria pesada que con animales, e despois, bueno, xa empezamos a producir carne de calidad. Lógicamente, hai que contar cun documento no que nos pon un pouco as zonas nas que están os animales, a carga gandeira que pode ter, que admite, as zonas de agua, peches, etcétera. Burocráticamente, esas cousas tamén hai que telas ben documentadas. E, bueno, a día de hoxe o que máis temos son cabalos, andamos en torno aos 150 cabalos, cabras ahora xa andamos sobre 75 cabras, ovellas xa temos 22, e vacas andamos aí con 12, tuvemos 2 partos este ano, ou sea que estamos ainda progresivamente implementando a nosa cabana gandeira, e todo iso vai en función dun pouco da comida que teñen. Aquí temos uns exemplos dos nosos animales, en zonas que non mecanizadas, en zonas onde se fai o aproveitamento resineiro, tamén é compatible con ese aproveitamento, ou incluso micolóxico, porque non é mesmo
como comentaba antes, pasar un desbroce con un trator que facelo por medio de animais. E, bueno, pois aquí estamos un pouco as fotos dos cuidados que lle facemos aos nosos animales. Temos dous tipos de cabalos, bueno, ou así nos din, non? Uns de pura raza galega e outros que, bueno, pois non entran no estándar de pura raza galega e son os que estaríamos dentro dun acordo de custodia de, bueno, pois o custodio do territorio sobre o cabalo galego do monte e os seus hábitats. Isto está un convenio que temos coa Universidade de Vigo. Tamén é verdad que temos lobo. Entón, bueno, cando hai ataques de lobo, todo iso negativo, o que estamos facendo é traballar con esas outras organizacións, como o Grupo Lobo Galicia ou incluso as asociacións ecoloxistas para convivir entre todos, saber que, bueno, pois que estamos aí e que temos que axudarnos. E aquí temos un pouco os produtos que temos neste caso dos nosos cabalos. É un chorizo de carne de potro que ten moita demanda, é dicir, realmente os lotes que se fan véndense moi rápidos. E, bueno, pois estamos aí traballando para darlle un valor a esa carne que non é tan demandada como pode ser a carne de ternera. Bueno, pois aquí temos tamén as nosas cabras e ovellas que se foron metendo en función do tipo de vegetación que tiñamos no monte, con os nosos cans guardiáns. Lógicamente, ao haber lobo ten que haber mastíns e outro tipo de animais que garden un pouco o rebaño. E, bueno, unhas pequenas fotos das nosas vacas. Lógicamente, hai un montón de infraestructuras, é dicir, desde peches moi fuertes, que é o que facía primeiro para os nosos animales, a peches máis sencillos, como pastores eléctricos, que me sorprendeu moito pasar por estas montañas e ver que prácticamente os animales tendelos cun pastor eléctrico aguántase ben, cando na nosa zona levamos uns anos traballando porque era complicado, eran animales bastante agresivos, entón, bueno, pues non respetaban ningún tipo de instalación nese sentido. Pero, bueno, ahora xa empeza un pouco a pouco co manejo que está facendo. Bueno, supoñemos que ao ser animales han de ser como a todos, pero, bueno, ali eran un pouco especiales. Tamén intentamos recuperar todo ese tipo de construccións que hai polo monte abandonadas, que iban quedando, bueno, pois para refugio dos animales. Este ano pois fixamos xa 30 hectáreas de pastos, que iso foi con subvención da Xunta de Galicia. E tamén, bueno, pois facemos un pouco a sementeira de millo branco por recuperar un pouco a tradición dun cultivo que había na nosa zona. E máis, bueno, pois recuperamos un pouco estas terras abandonadas por medio de bueno, pois facemos alpacas, non? Como se fai en calquera sitio para ter aporte de comida aos animales. Aparte tamén temos o aproveitamento apícola, é dicir, temos colmenas, varias colmenas na nosa comunidade, e tenes varios exemplos, pero basicamente nós témolas por polinización, non as temos por produción de mel. Ali xa hai varias persoas que se dedican a producir mel, nós basicamente interesamos un pouco a polinización, témolas por varias zonas do monte, en de que é verdad, bueno, pois que nas navidades pasadas se lle dou a cada comunero un botiño de mel e uns chorizos de potro como agasallo de Nadal. Entón, o que facemos basicamente son cursos, charlas, todo relacionado co sector da apícola para que a xente volva a ter esas pequenas, digamos, producións locais ou producións nas casas, bueno, pois unha colmena ou dúas que lle entre o gusanillo, e iso conseguímolo por medio destas charlas e cursillos gratuitos que se fan na comunidade. Producimos enerxía eólica, é dicir, temos 2 parques eólicos que nos generan uns ingresos anuales que, bueno, pois tamén nos axudan moito a poder crear empleo. É unha parte moi importante que a xente moitas veces non se dá conta é que nos montes tamén están as captacións de agua, tanto veciñais como incluso municipais. Entón, bueno, pois tamén é un recurso que se non coidamos e se non protexemos, pois notaremoslo cando haba escasez, como en moitos sitios. E temos varios exemplos de veciños ou colaboracións da comunidade cos veciños a hora de realización deste tipo de traballos que se fan no monte, ou, bueno, pois incluso cando vas pasear que haba unha fonte para poder beber. E na línea na que estamos ahora inmersos co Ministerio de Transición Ecolóxica, pois é no tema da captación e fixación de CO2, que tamén é importante e pode ser unha fonte de ingresos para moitos montes que bueno, pois que non teñen recursos digamos, económicos iniciais, pois neste sentido, pois aquelas empresas que contaminan, pois poderíanlle compensar esa fixación e captación de CO2. Bueno, iso era en tema de aproveitamentos, pero en tema de usos que se fan no monte, lógicamente está o uso recreativo. Na día de hoxe estáse convertindo unha antigua casa forestal que temos ali en Baroña nunha granxa escola, en un centro de interpretación dos aproveitamentos forestais, que é un pouco, bueno, pois a distribución que en temas de licencias eso está bastante avanzado, a obra tamén xa está, e contamos que para o ano que ven, para o verán do ano que ven, pois xa teremos en funcionamento esta granxa escola. E despois, bueno, pois recuperamos incluso estes antigos campos de fútbol que había por aí polos montes, que antes nas parroquias tiñanse, e a día de hoxe pois temos un bike park. Aquí temos aos nenos, pois, disfrutando desa zona que iba a quedar abandonada, se non se daba outro uso, outro aproveitamento. E, lógicamente, dentro do monte, pois, temos moitos merendeiros e
e zonas onde hai miradores que non son comparables cos vosos que tenes por aquí, pero bueno, pero tamén temos zonas onde se pode ver o mar, que vos non vedes desde aquí, e bueno, pues sería interesante fomentar iso. E, bueno, por rutas de senderismo, sí que hai unhas cuantas rutas xa delimitadas, ben delimitadas, e, bueno, iso é moi importante para a hora de facer que a xente se sinta cómodo no monte. Unha parte tamén moi importante da nosa comunidade é a conservación do patrimonio, é dicir, temos un montón de elementos patrimoniais que están dentro da superficie, como falamos, 878 hectáreas, dá para moito, pois aí hai muiños que vedes que estamos, bueno, pois recuperando un pouco, limpándoos, polo menos, poñéndose en valor eses terrenos para disfrute de veciños e visitantes. Incluso, bueno, pues está unha capilla, que todo isto se fai generalmente con fondos da comunidade, lógicamente, pero sempre buscando a colaboración dos veciños, é dicir, sempre toda a xente que vedes por aí son veciños voluntarios, a parte dos propios traballadores que teñen o seu salario, e, bueno, pues o que se consigue é facer partícipes aos veciños neste tipo de iniciativas, que son moi interesantes. Visitas aos petroglifos, temos un montón de elementos patrimoniais nese sentido, e, bueno, incluso se chegou a facer a propia comunidade un libro sobre estes elementos que temos. Limpezas de, bueno, as mámoas, eses túmulos que temos funerarios, tamén interesantes. E depois facemos moitas actividades. Isto xa está pensado un pouco para coles, pero, bueno, temos feiras de oficios e artesanía tradicionais, temos rutas a cabalo, que cada un ten que ter o seu cabalo, os da comunidade ainda non están para montar. Bueno, aproveitamento apícola, como falábamos antes, incluso transformación de leite, etc. É dicir, é un montón de actividades que se fan para que os veciños veñan, disfruten, estean na nosa comunidade e sean partícipes de todo este proxecto. Os que máis gustan son estes, os de podas e cousas desas, son os que máis demanda teñen por parte dos veciños, ou inxertos, pero, bueno, calquera outro tipo de curso que se lle preste, se fai na nosa comunidade, non? Incluso charlas que non teñen moito que ver co monte, pero sí que son interesantes para a veciñanza. E despois, no tema de educación ambiental, lógicamente unha parte moi importante, que son os nenos, facemos un montón, ou intentamos facer un montón de actividades, sobre todo co colexio ali máis local, pero, bueno, como tamén co Instituto de Porto do Son e outros colexios limítrofes, calquera actividade que se ocorre, non solamente plantacións, que sería o máis estándar que se sole facer nas comunidades de montes, lógicamente intentando recuperar sempre variedades locais ou plantacións que non estean vinculadas á produción forestal, senón plantacións para zonas de lecera e esparcemento, e calquera outro, como este paxaro que estaba estorbando no aeroporto de Alvedro, e como nos conocen, chamaban a Baroña: «Oi, Ovidio, imos aí tirar un paxaro?» Pois vindevos, aquí tiramos un paxaro. O único problema foi que, a tía María jodeulle 2 galiñas esa semana, pero, o animal tiña que comer, eso son daños colaterais. Pero, foi unha actividade bastante bonita, ou como outras, neste caso, a limpeza de playas, etc. Xornadas muiñeiras, moitas veces son sempre xornadas vinculadas a que recuperación dese patrimonio que temos un pouco máis esquecido, non? Nesta xornada de muiñeira, o que se conseguiu foi que os nenos viran como funcionaba un muiño de agua, e despois se veu un proceso todo de elaboración do pan, incluso se fixo o pan nun forno de pedra e se degustou, o comeron. Ou fontes e lavadoiros, algo tan importante nos seus días, que a día de hoxe está un pouco en esquecemento, en olvido, pero realmente eran lugares de gran interés. Ou, aí están facendo viño, está na fonte do lavadoiro, pero aquí temos tamén a vendimia, que estamos no tempo, e recuperamos un pouco tamén ese lagar tradicional, ou puxámoslo a funcionar eses lagares tradicionales que estaban abandonados. Todo este tipo de actividades, é o que falamos, vinculan moito aos nenos, sobre todo aos pais, porque ademais asisten moitos pais, e veciños e visitantes, a que o monte sea vivo, que sintan parte deles, que non sea algo estático que está aí e non se fai un uso del. E, actividades, pasámoslas así un poquinho rápido, porque hai un montón delas, despois calquera dúda tamén podedes comentar. Incluso, o Bosque dos Libros é un proxecto que fixemos para fomentar a lectura, as artes plásticas e o contacto coa natureza. Ou tamén traballamos un pouco con colectivos desfavorecidos en función das súas posibilidades, neste caso, o que podan facer. Se é soltar un conexo, hai, lógicamente, persoas que teñen moi reducida a súa mobilidade, hai que adaptarse un pouco ao que podan facer. E, xa por último, están unha parte de colaboracións. Colaboramos na recuperación deste tipo de festas, por exemplo, a Romería de Virxen do Leite, que na que se fai unha empanada do lar, que vistes aí na foto, ou calquera, unha mini BTT que se fai na nosa comunidade, incluso pruebas de orientación, que tamén é algo que está collendo moito auge, a xente gustalle moito.
E depois outras relacionadas, bueno, pois un campeonato de caza ou calquera outra actividade que se poda realizar no monte, que solicite que se faga no Monte de Baroña, pois nós encantados de que se fajan. E, lógicamente, tamén nos toca a parte de facer obras na parroquia, que os veciños tamén queren moitas veces que se faga, pois, eso, limpar o muro da iglesia ou meter un tubo, arreglar unha marquesina, ou obras que se fan en colaboración co Concello de Porto do Son. E, bueno, despois temos un local no que se fan charlas, bailes, temos aí clases de zumba, etcétera, calquera cousa que se poda facer. É un pouco nada máis. Estamos aí dentro da rede do patrimonio cultural, na Organización Galega de Comunidades de Montes, en varias asociacións como Puraga, Arega, etcétera. E, bueno, pois, moitas gracias por atenderme. Oiche, pasáchete un minuto na máis. Que maravilla, por Dios. Oi, unha pregunta interesante. E en Porto do Son, cantas horas ten nos días? Cantas que? Cantas horas ten nos días, digo? Os días teñan que llegar a andar. Dan 24. A xente traballaba de noite antes tamén e... Ben, mira, Ora, expuxo o vídeo, maravilla, dame unha envidia que non... E agora vai expoñer Toño. Se faceis o favor, tei unha actitud activa de... Se teis preguntas, comentarios, cando acabe Toño, que será dentro de 22 minutos, se Dios o quer, pois hemos ter un cacho para brevemente expoñer o que as dúdas ou as preguntas ou o que queiramos. Vale, xa lle dou a palabra. Avísame cando quedan 5. Sí, cando queden 2 minutos aviso. Bueno, bo día. O primeiro agradecer que nos convidaran a vir aquí. Para min é unha faena porque eu sigo poñéndome nervioso cando veño contar cousas do CDR, nin me presto almorzo, nin... porque me poño nervioso, perdoade, a ver se me vou tranquilizando, porque eu poño a cara, pero veño a contar aquí a historia de moita xente. Entón, eu son nós, eso métese comigo. Somos unha iniciativa que decimos que facemos desenvolvemento rural. O que vou contar non é nada meu, digo, é todo... Normalmente véndense as cousas por novidosas. Eu sempre procuro decir que nos bebemos en moitas fontes e, además, vacilamos de que temos raíces. Entón, o pasado no preescolar na casa ou a conexión con, bueno, no meu caso, cos escolapios ou ca escola de Barbiana ou con Paulo Freire, pois eso é o que en teoría está detrás de todo o que estamos facendo. Ese é o noso lema, é unha chamada á sensibilidade para facer visible e apreciable o noso medio, e decimos que as pedras falan, o que convén é ter unha actitude de atención, de escoita, porque ao final eu digo que somos un grupo de xente con sensibilidade que procuramos atender as necesidades da vecindade, que é o que se fixo toda a vida. Por iso digo, non facemos nada novo. Vela hai un universo de palabras que todas terían conexión ou queremos crer que teñen conexión co que facemos. Despois a realidade, pois uns están máis nun sitio que noutro, pero procuramos que sea ese universo no que todos estamos metidos. E decía que como temos historia, contámola, non? No meu pobo sempre se distinguiu concello de untamiento. E concello non era a idea de hoxe de a traducción de ayuntamiento galego. O concello significaba que cada veciño e veciña do pobo, por lo menos unha persoa de cada casa, un día a semana facíamos un traballo comunitario. Hai un toque de campá na igrexa, que sempre foi a sinal para chamar, para facer un traballo comunitario. E daí ven que cando os de educación social nos daban mérito, nos dicíamos, nós non facemos nada que non aprenderamos, nós simplemente tiramos do que se fixo toda a vida. E a xente chamáballe o concello que se lle chama ahora untamiento, que é xenial, de enlarafuzar e fozar.
Para darlle un pouco legalidade ao que facíamos, creamos unha asociación cultural no ano 1985, e no 90 o CDR Oviso, Centro de Desenvolvemento Rural, que estamos confederados a nivel estatal con outros 20 e tantos centros que hai a nivel de toda España, que COCEDER é a Confederación de Centros. Aí demos o salto para o que era a Casa Rectoral. Despois, así, un par de datas interesantes que puña aí tamén, de premios ou recoñecementos que se nos deron. Poño aí tamén a de 2018, que creamos aquí a Asociación de Asociacións Galegas, está o CDR Ancares, pero, bueno, nos levábamos en contacto, como dixo Ramiro, pois toda a nosa vida tamén. Procuramos traballar en rede sempre, a nivel galego, a nivel estatal, con outras organizacións, sempre o recoñecemento de fora nos axudou moito, igual que a xente, que os nenos e os grupos foran ali ao Pobo Escola. Eu digo que sempre o mérito máis grande non foi para eles, nin para nós, senón para a xente do pobo, que o recoñeceran como verdadeiros catedráticos que son. Temos moita colaboración, hai que dicilo, tanto pública como privada, e sempre mirando cara á realidade. Puñavos aí unhas datas do último estudio que fixemos no 2020, todos os CDRs, e unha comparativa pois do que é o noso CDR e a nosa comarca Limia respecto doutras, porque a realidade é a que nos guía. Os que tuvemos a sorte de convivir no preescolar na casa e aprender do cura da bicicleta, está aquí Conchi, e solo darlle un abrazo a ela xa mereceu a pena vir aquí. Non, Gandoi dicíanos que tiñamos que mirar a realidade, que a realidade é a que nos guía, e aprendíanos que ao mirar a realidade había que atender as necesidades, pero ademais con unha visión profética de que cada necesidade é unha potencialidade. Entón, a clave, eu sempre digo, é atender a realidade que temos e saber darlle a volta e convertir esa necesidade nunha posibilidade, nunha potencialidade. Lodoselo é o pobo no que eu nacín, e onde temos así o centro operativo e logístico, un deles, do que é o CDR Oviso. Entón, mirando a un pobo, pois tamén vemos como é a comarca, non? Eu puñavos aí que hoxe viven en Lodoselo todo o ano 120 persoas, pero xa vedes, hai casas de unha persoa maior de 65 anos, hai 11 casas, ou vedes, ou 16 con maiores de 65, e si temos aumentado nesas últimas nas que viven 3 ou máis persoas, non? Hai xa 12 casas, cando hai nada eran moitas menos, non? Poño a de 12 cun asterisco porque é a nosa vivenda comunitaria, ali viven 12 persoas que queren, teñen o dereito a morrer onde se criaron. O sea que dicir que un gran logro do CDR é posibilitar que a xente morra onde viviu e onde quere morrer é duro, pero é a realidade, non? Pero ao lado deso, puñavos aí un dato de que, bueno, hai outras 14 casas que prácticamente todos os fins de semana, non todos, tamén se ocupan, e no verán chegan a ser un total de 101 a máis que contara no 19, porque despois xa estuvo o tema do COVID. Ou outros datos dos que nos sentimos así como moi orgullosos de que temos creados postos de traballo, iso hai que miralo moito tamén. Hoxe hai 26 persoas con contrato laboral no CDR, outros estamos de voluntarios. De que hai 3 explotacións de leite cun alto nivel, cando li esta semana, e parece ser que é verdade, que só hai 25 en toda a provincia de Ourense. 3 delas están en Lodoselo. Bueno, son datos da realidade que vos decía. É unha realidade da que queremos facer participa a xente. Ramiro nos puña o de que traballamos da baixo arriba. Queremos creer que o facemos, vale? Non sempre é doado. Pero só isto, preguntarlle a xente
como quere recibir os servicios que o CDR lle presta para nós xa unha maneira de contar con eles. E é un xogo de preposicións, o sea, se traballamos para a xente, sen contar coa xente, nos decimos que acabamos traballando contra a xente, que os que estamos no territorio atopamos eso moitas veces, que nos chegan ali paracaidistas con mogollón de programas, pero veñen co seu programa xa. E a xente igual non quere eso, non quere esa atención, non quere un centro de día, ou quererá un centro de día que responda ás necesidades dunha persoa do medio rural que igual non é a mesma que a que vive no medio urbano. Esa é a nosa razón de ser, coidarnos, coidar e deixar ser coidados, que é outra cousa que a xente nos dice ao meu como que eu non fago máis que dar traballo. Teñen ese agradecemento tan grande que sinten que estorba, non? Que nos dan traballo. E esta é a nosa utopía realizable que aprendemos tamén de Gandoi, o inédito viable de Paulo Freire, que o que é necesario é posible. E aí nos baseamos. Para eso, bueno, pues temos aí estruturado un plan de traballo que ten como 4 bloques que vou a ir contándovos. Claro, así de súpeto é o traballo de máis de 30 anos, desde o ano 85, aquelo xa, ou visto así, parece un holding, como dixo algún alcalde, pero bueno, queremos seguir dicindo que somos unha experiencia pequerrechiña, comunitaria, que ojalá non fixera falta que existira. Eu digo que o día que o CDR non faga falta é que o fixemos tamén que xa está todo solucionado. Un primeiro bloque é a área educativa ambiental. Aí temos o Pobo Escola, que por o que máis se nos coñeceu, funcionando desde o ano 90 aproximadamente, que é simplemente facer unha granxa escola, pero na que nós non tuveramos que ter unha vaca, unha ovella, ni nada deso, senón que eran os veciños os que xa o tiñan e que iban ser os que levaban o programa. Funciona moi ben. Hoxe, temos evolucionado e temos nós moitas cousas porque os veciños foron quedando sin elas e non era o mesmo que viñera un grupo un día que veñan grupos todos os días e ata 1 milleiro de rapaces pois solo nun trimestre. Para iso preparamos un albergue que era a antiga casa rectoral onde se pode dormir e todo iso. Temos espazos na natureza como aulas da natureza e de lecer. Facemos educación infantil familiar, que é o preescolar na casa, adaptado a hoxe. Temos unha casa niño dentro do centro de inclusión, que como un centro de día temos unha casa niño, o cual están ali de 0 a 100 anos. Hai nenos de 0 a 3 e hai maiores de 100 anos que van ali algunha hora. Pero todo isto, eu digo que co síndrome do contrabandista, porque moitas das cousas que facemos non son legais. O Ramiro chegou a traer ali un autobús de mulleres que se fixo famoso porque viro un cura con un autobús de mulleres. Imaginadevos, no ano 90 e algo, fóramos comer o bacallao a Portugal, porque non estamos na raya. E presentábanos así, el decía que éramos alegales, non? Por arriba do noso monte que separa o Val da Limia de Laza, pasa o carreiro ladrón. Entón, cando o sistema non xe permite facer todo o que é necesario facer, pois terás que facelo pero disimulando, ou facendo que te faz o sueco, non? Enfádanse comigo por decir cousas que non se deben decir, pero é a realidade. O demais que aparece por aí, o da gragandaría, últimamente andamos cas casas da memoria, e temos hasta Radio Lodoselo, que simplemente son podcast. Non vos vou contar todo para que veñades e líbelo, vale? O do Pobo Escola é eso, é aprender no pobo, é aprender do pobo e é aprender o pobo. Desde un xogo de pistas para que a xente aprenda que se as casas teñen un burato é porque era para que entrara o gato, ata outras moitísimas cousas que antes facían para pasar dunha pista a outra preguntándolle aos veciños, agora estámoslo facendo con códigos QR porque tamén poden dar unha volta por o pobo e non atopar a ninguén, moitas veces, non? Como me pasa a min cando cruzo Lodoselo dun lado a outro,
e hai veces que non atopo unha persoa. Ese é o forno comunitario, estaba abandonado, nos recuperámoslo e demoslle vida e cocemos o pan nele, é unha das actividades que se fai. Co que representa o forno era o hotel do pobo, cando viña calquera por ali onde dormiera no forno, o quente, e dábase algo de comer, raspábase a artesa e esa bica de raspas ou hinchón que lle chaman, arrimábase ali ao forno e co calor xa medra. E se comes eso, debe ser unha bomba para o estómago, pero saciache a fame, non? Pois desde iso, hasta recuperar, como vos decía, a casa rectoral e os espacios que Manolo Regal dice, os espacios sagrados dun pobo. O lavadoiro, a forxa e os distintos lugares, non? No último que nos embarcamos foi nas Casas da Memoria, onde estamos recuperando todo o tema das minas, e ali houve minas de estaño, e de minerio, que como lle chamaban ali, o wolframio. Bueno, neso andamos agora recuperando tamén estas historias. O espacios como todo alrededor do centro de inclusión e da Casa Niño, por de estimulación sensorial, aproveitando o medio, tanto para os rapaces de 0 a 3, para os maiores e para todos os do pobo escola. Unha mirada cara ao noso arredor, nos temos burros, galiñas, ovellas, e facemos tracción animal, e facemos carbón vegetal, se queremos ter a forxa funcionando, porque é o que se fixo sempre, e é unha maneira de ter os maiores aprendéndonos cousas e respetando o seu legado. Estos son datos das memorias que, bueno, nos procuramos aproveitar as subvencións para responder o que a xente necesita, pero sabemos que nos convén moito, hai moita xente nas oficinas que é un traballo moi ingrato, pero vai depender máis do que fagamos nas memorias que do que fagamos realmente. O sea que chegamos a ter casos de algunha inspección que nos dicen é máis importante que apuntes no rexistro, que lle deches unha volta a unha persona que está encamada que o fagas. Que é grave facer eso. Digo, prefiero que fagades ao revés, é mellor que vos olvidedes do libro que vos olvidedes da xente. Sin embargo, para a inspección, esa é a realidade. A vivenda comunitaria é isto, desde o ano 2002 levan vivindo ali como máximo 12 personas, porque están para 12, xente que quere vivir ali e que xa non pode estar na súa casa. A nosa aposta é que a xente este na súa casa e temos moitos servizos que agora vos direi para que sigan na súa casa, pero cando non poden estar na súa casa, que podan estar no seu medio. Esa é a vivenda comunitaria, chamas a túa outra casa, e é unha casa comunitaria, onde vive xente que en teoría é outra cousa. Nunha vivenda comunitaria só pode estar aquela xente que non ten ningún grado de dependencia maior ou 1, pero claro, calquera que teña o grado de dependencia 1 está na súa casa. Tamén aquí temos algunha trampiña para que a xente poda estar ali, como é que o médico ten que xustificar que cambiálo de ali e matalo. Entón, ante eso, a inspección pois deixa-os estar ali, non? Isto é o que máis, despois do pobo escola e da túa outra casa, eu sitúo aí o centro de inclusión, que ven a ser un centro de día, pero feito de outra maneira. Tuvemos que dalo de baixa como centro de día, porque se o tiñamos como centro de día xa non podía estar ali nin o Mateos, nin o Manoliño, nin xente que levaba con nós no comedor desde o ano 98. O comedor comunitario e o servizo diario de comedor no propio centro leva funcionando desde o século pasado, e simplemente era que a xente que comía sola pois poderamos comer acompañados, que xa é moito tamén. Cando creamos o centro démolo de alta como centro de día, non nos permitían que estuveran ali os menores de 65 anos, co cual tuvemos que dalo de baixa outra vez. Entón inventaron eso do centro de inclusión para que podan estar ali todos. E podemos ter ali a xente, porque ali non temos un centro para que poda estar unha persoa con unha problemática específica ou outra. Entón ali cabemos todos. Pero claro, xa non temos acceso a un tipo de subvención, temos só a outra línea.
O demais é o típico, pois todo tipo de as necesidades que ten a xente, facémolas ali. Teñen que estar ali todo o día, non? Se eu solo necesito ir a algún obradoiro de memoria, vou a iso. Se eu solo necesito ir ao comedor, vou a iso. Se eu quero ir simplemente ao servicio de higiene, a lavandería, vou a iso. Vale? Ese é o noso centro de inclusión e forma parte dos servicios de actividades que facemos, que é prestarlo a xente na súa casa, pero ao mesmo tempo o que é moda para algúns que é vivir así sós e escoller un sitio retirado, para outra xente é convivir coa morte, porque necesitan tamén estar con outros. Entón procuramos que esa xente que está na súa casa teña algún momento na que poda ir ao centro. Entón temos servicios de transporte adaptado para leválos. E que, aínda que a min me levan o xantar a casa todos os días do ano, que por lo menos un día ou dous poda ir comer ao centro para porlle cara a quen fai a comida, as ovellas que temos e os años que comemos, que tampouco deberíamos ou non lo permiten, e ese tipo de cousas, non? Que a nós sairíanos máis caro comer un año noso que ir á carnicería a compralo. Entón os nosos años suicídanse, vale? E os polos e así, para non ter que facer o que nos obliga, non? O que vos decía de servicios a domicilio. Servicios a domicilio é todo tipo, desde levarlle a comida, a ter que a terapeuta vai ali, ou a fisioterapeuta, facer todo o programa de actividades da vida diaria con eles, non? É darlle un enfoque social e educativo a todo. Velaí, pois, serían datos, non? Das memorias deste último ano, do ano 20, claro. Vale, grazas, Ramiro. Outra área sería todo o tema de información e participación social. Aquí creáramos un centro de información xuvenil que ubicamos en Xinzo, na cabeceira de comarca, traballando sobre todo nos institutos. Bueno, pois as actividades típicas para a mocidade. Temos unha tenda de comercio xusto que vai tamén aos institutos, aos colexios, ás feiras, porque tamén temos aquelo do consumo responsable apoiando outras comunidades como a nós. Somos escola de tempo libre, darlle un enfoque tamén ruralizado a non só vir ao rural e ser uns perfectos urbanitas e campamentos de Madrid en Lodoselo sin empregar o rural. Pois non, habrá que ter en conta o medio, non? Actividades normais, poño tamén o do Servizo de Voluntariado Europeo, porque desde hai moitos anos veñen ali mozos e mozas de outros países a estar 9 meses ou un ano facendo voluntariado. Para nós é unha riqueza grande, non só xa se quedou ali alguén, xa temos ali hasta 3 persoas que se quedaron a vivir ali, porque atoparon mozo ou moza e xa é a mellor maneira de prendelos, senón por o de xa siguen conectados con nós, non? Hai fillos daqueles que xa os traen ali a Lodoselo porque aquilo sigue formando parte deles, non? E o último grupo sería todo o tema de inclusión social e laboral, con programas moi bonitos de como Rural Emprégate, dándolle tamén un enfoque comunitario. Vemos que a maneira mellor de atopar traballo sigue sendo que creemos un grupo e que o éxito non é que atope un ou dous traballos, e que todos nos comprometemos a buscarnos traballo para todos. Ten dado moi bo resultado, temos uns datos moi bons neste mundo. Temos unha comunidade grande de marroquís na comarca. Para min estuveron máis integrados cando eran menos que agora, pero aí estamos traballando co programa tamén Intégrate. Somos centro de formación ocupacional para formar xente que moitas veces necesita o propio CDR, que temos un problema gordo de cubrir prazas de traballo, e dígolo en serio, o sea que é difícil atopar xente que queira vivir ali e que faga unha aposta por aquelo. Normalmente é temporal, e claro, nós tampouco podemos ofrecer moito, hai unha subvención, temos garantizado un ano de vida.
eles xa din, bueno, levamos dicindo eso desde o ano 90, que temos persoal contratado, antes só éramos voluntariado, non? Pero é así, esa é a realidade, non? Bueno, son prácticas tamén. Nada, outro tipo de actividades normais que fai todo o mundo. Estos son os protagonistas da historia, con toda a problemática que conleva só cubrir baixas. Este ano, por exemplo, tuvemos hasta 13 baixas. Hai subvencións que non contemplan que poder subvencionar un posto de traballo que colle máis dun mes de baixa. O sea, hai cousas sangrantes. O sea que se estás contratado con unha subvención non podes porte enfermo. As nosas fontes de financiación procuramos cobrar por todo, vale? Aunque hai xente que non paga nada, porque cada un paga en función das súas posibilidades. E é moi difícil que moitos entendan que este paga €1 por a comida e este paga un máximo que son 4,80. Pero, bueno, esa foi a nosa aposta desde o principio para poder decir que temos, Franco rexíamos xoves cando yo enseñei que xa estamos nun 37% de recursos que generamos. Pero é unha maneira de educar a xente que nada é gratis. O sea, todo ten un custe. Que conseguimos financiamento, pero eso custa. Vale. Como distribuímos os recursos, tamén aparece por aí. Vedes que hasta con un 10%, non sei se aparecía en que lugar, xa en terceiro ou en cuarto, o tema do COVID, o que supuxo para nós tamén. Con todo, a xente sigue sentíndose que somos expulsados do territorio, seguimos sendo pobres, ou cunha concepción de pobreza que é o ciclo de que hai desenvolvemento se hai poboación, pero se non hai poboación non hai desenvolvemento. Estamos procurando, estamos metidos nesta historia de dai varios anos, co de volver ao pobo, temos tido xente de éxito que quedou ali, pero eu puñavos aquí unha das familias das que vacilaba que estaban integradísimos e acabaron marchando. Estos xa son máis historias nas que andamos pensando e sempre discutindo, non? Que moitas veces estamos tan centrados na análise que estamos paralizados, que non chega a ter razóns para estar no medio rural, que compre seducir e moitas veces non facemos máis que queixarnos, que xa non é só o problema económico que temos, é un problema de darlle sentido e orientación ao que facemos, e aí nos traballamos ca lógica que nos contaba Gandoi, hai que tirar a xente, hai que arrampuxalos. El contábanos o de hai xente mirando, entón están os que pasan de largo, están os que se arriman a ver que pasou ali, e algún que se arrimou ali viu que alguén estaba ali metido no charco, como tratando de sair, pero non daba saído, e de repente xa ve a outra persoa ali, pois que tamén se está nadando, saca aquela flote, todos son louvanzas para esa persona que o sacou, ata que un bo periodista lle dixo ao final, vostede quere engadir algo? E dixo, sí, quería saber quen me arrampuxou. A nosa lógica é esa, é de, bueno, primeiro que a xente mire, e despois os que están mirando procuramos arrampuxalos, e despois que se busquen a vida. Algúns afogan no intento, porque se alguén tuvo algunha vez que axudar a alguén a sair, aínda que saibas nadar, costache sacalo, e pásalo moi mal, con historias como que os xestores do CDR non somos nin os traballadores, nin é a Carmen, que é a coordinadora, eu non son o coordinador, a min teñeme de portavoz. Os titulares son os que se lle dá o servizo, vale? E iso non o podemos perder de vista, e é unha loita que temos cos traballadores. Por iso non queremos que haxa maioría na xunta directiva de traballadores. Sempre había só un, agora xa son case a metade, vale? Bueno, acabo, Ramiro, porque eso xa ten saído aquí. Estamos no intento de crear unha nova ruralidade, porque non vale decir que hai que facer como meu pai con 89 anos quere que fora os que van ali, nin seguramente como moitos dos traballadores fan ou nós queríamos que fora, non?
pero para iso hai que darlle unha volta a todo, pero aquí estades na onda, non vos vou decir eu nada que vos non saibades, non? Non malongo máis, hai cousiñas do pasado que sí están funcionando e que igual a pandemia nos está axudando, como ser labregos a tempo parcial, que para nós ali sigue sendo como a xente veo como un enemigo. Cando ti tamén botas cereal ou patacas na nosa zona, se non son só para autoconsumo e o vendes, como que estás atacando, non? Nos estamos facendo ver que iso é o que se funcionou toda a vida, de se tú podes ter outra profesión e vivir tamén dela, pero deixa que sume, porque a maneira de ter servizos é sermos máis, moitas veces. E a maneira de que teñamos unha escola non é esperar que haxa 5 nenos para abrila. Jeromo dicíanos, joder, abride a escola e verás como tedes nenos. Nos abrimos a escola de 0 a 3 e de repente, pois os 3 granxeiros tuveron unha crianza e tuvemos que dicirlle a Jeromo, chapó, porque hai que crear os servizos para que a xente chegue e abrir a casiña por solo capura para que despois haxa lista de espera e o comedor con 2 personas durante un mes para que despois, cando quen chega a ser vicepresidente, diga que hai que lodoselizar Galicia, non? Que tampouco é eso. Bueno, na rede tedes a información do que facemos, así que, para que vexades que é verdad, esperamos vos que a porta aberta e líen Lodoselo. Moitas grazas. Cando Spin non lo permita, Spin é así. Ben, mirade, temos agora case media hora para todo o que queiramos. O que pido é que fagamos intervencións breves, porque se me poño a falar podo ocupar a media hora tranquilamente. Non, a ver se somos capaces de facer preguntas, comentarios, o que queiramos. Que dice? Hola, eu queria facer unhas preguntas ao vídeo. Moi ben. No tema do monte comunal, eu supoño que estaría expropiado e despois volvería a desacoller a xestión dos comuneiros. Claro, non sei. O tema, a mí non me interesa como foi que fixechedes entre os veciños ese cambio da xestión, como foi eso. E outra preguntiña, eu penso que por lei do valor forestal da madeira, me parece que hai que destinar un 40% a novas inversións forestais, non sei se o ves ben ou mal, ou se está quitando recursos para todas estas cousas que estades a facer. Ben, vamos a ver, o monte sempre foi noso, o monte sempre foi veciñal, simplemente que polas políticas forestales que houve no seu día, polo ICONA e todo eso, o que se foi retirar un pouco a xente do monte. O monte prácticamente perdeuse porque se a xente non podía facer ese aproveitamento que levaba facendo desde sempre, foi cando se perdeu. Despois o Patrimonio Natural del Estado converteuse en ICONA, e despois de ICONA o que devolveron os montes foi cos convenios, que chamaban os famosos convenios ca Xunta, é dicir, a propia administración era a que gestionaba ese monte e dai dabache uns ingresos ao final cando houbera cortas, que basicamente é o que se facía. Entón, as comunidades prácticamente non gestionaban nada. Basicamente tiñan un monte a disposición da Xunta, a Xunta plantaba, cortaba, limpaba, etc. E despois, cando se cortaban a madeira, dabanlle unha pequeniña parte que despois, uns repartían, outros invertían no monte, etc. Nós, desde o ano 2000, xa nos desconveniamos, é dicir, rompemos eses acordos ca Xunta, entón foi cando colleu a propia comunidade a xestión da comunidade, é dicir, cando os veciños realmente, ande que había xuntas retoras, ande que había asambleas, etc., houve un maior control do monte. Por tanto, foi cando podemos decidir os propios veciños que facer no monte. Foi cando se empezou a ter empleados no monte, empezou a facer unha xestión xa non solamente do aproveitamento da madeira, sino con outros aproveitamentos diversos, e ver que outra vez intentar volver o monte aos veciños, é dicir, facer, de que sean simplemente actividades de concienciación ambiental. Todo era volver ao tema dos montes. Entón, foi no ano 2000 cando realmente damos o paso ese a que a xestión fora máis directa por parte dos veciños.
E no relativo ao 40% de inversión dos montes, bueno, no nos invertimos o 100% ou máis. Que pasa? Que claro, se podes ter 12 persoas traballando en vez de 10, pois mellor, se hai un remanente de diñeiro podes invertir a que haga un novo aproveitamento, neste caso facer algún tipo de actividade que non é relacionada co sector forestal, conservación do patrimonio, que quera cousa, pois todo iso faise. Entón, bueno, a reinversión na nosa comunidade xa levamos 3 propuestas de varios veciños, porque lógicamente nas asambleas son abertos, nos que propoñen que haga reparto de diñeiro. E nas 3 opcións que houve, pois normalmente suele ser cada 7 ou 8 anos suele vir unha proposta desa asamblea, decidiuse que non. Os veciños non queren que se reparte diñeiro. Queren que os diñeiros se invirtan no monte. E non solamente en plantacións de eucalipto, en plantacións de piñeiros, sino que se fagan actividades, que se fagan cursos, charlas, é dicir, que o monte volva a ser vivo. E iso é moi importante cando ves que hai un apoio por parte dos veciños. E levantando a mão, por favor, a ver, ali hai unha pregunta e aí hai outra, a ver, tú. Muchas gracias. Bueno, en primer lugar agradeceros las magníficas presentaciones que habéis hecho, porque esto a la gente que llevamos 30 años en desarrollo rural, el ver que sigue existiendo el abajo arriba es muy importante. Quería hacer una pregunta a los dos con respecto a estos movimientos de la gente. ¿Cómo son las relaciones con los ayuntamientos? ¿En qué medida los ayuntamientos colaboran o no colaboran? Si estáis integrados en los ayuntamientos. Esa es una primera pregunta para ambos. Y la segunda cuestión sería el tema intergeneracional, que me parece que es fundamental de cara al futuro del mundo rural. ¿En qué medida la gente joven que digamos, colabora tanto en la comunidad de montes como en el CDR, ¿no? ¿Cómo se integra? ¿Cómo toma decisiones? Si la gente joven puede tomar esas decisiones. Son 2 temas para mí fundamentales. Enhorabuena por la presentación. Bueno, o proceso cos concellos, bueno, no noso caso é importante. É dicir, facemos moitas colaboracións, sobre todo en tema de obras parroquiais, no que os acordos que temos basicamente é que o concello pon o material e a propia comunidade pon a man de obra. Moitas veces a man de obra son os propios veciños. Por tanto, bueno, pois é unha forma de que unha obra que a mellor ten un coste ou un valor de 1.000 euros, pois podes facer unha obra de 3.000. Vale, é dicir, porque a inversión pois é menor que se hai que sacar a concurso público, que veña unha empresa, que faga 3 ofertas, etc. Entón, nese sentido, a colaboración é boa. En outros ámbitos non tanto, porque, por exemplo, no Concello de Porto do Son, é verdad que é unha zona moi mariñeira, entón todo o que é o mar dá así moita importancia, e o sector forestal está un pouco máis apartado. Sabes, somos moi amigos de dicir ambientalmente temos bandeira verde e solucionámoslo todo porque poñemos luces LED. Pois ao mellor non sería importante. O importante ao mellor sería que a conservación de, pois poñer un exemplo, da traída veciñal ou municipal de agua, pois que fora dunha calidad excelente, como? Pois eliminámoslle pois esas especies invasoras que hai ao redor e facemos unha agua de calidad. Claro, burocráticamente, cando che din é que ao chegar ao depósito hai que cloralo, pois entón sabes que non hai interés de que ese manantial ou esa agua sala desde un principio limpo. Esa é un pouco unha metáfora do que pasa sempre. Se desde o principio non vai a cousa ben, ao final tens que meter un parche ao final, de nada vale conseguir este tipo de cousas. No tema de intergeneracional, é verdad que todas as actividades que se fan a recuperación do patrimonio para as persoas maiores é moi importante. Porque recuperar unha fonte, recuperar un lavadoiro, recuperar un muiño, esas cousas que se ven abandonadas, que os veciños incluso viron como algo duro nos seus tempos, pero necesarios, pois é moi gratificante. E despois, cando che empezan a contar historias, cando din, pois neste muiño eu quedaba unha oriña antes con María que viña antes de min, e moceábamos un pouco e tal. Esas cousas sí que son as que ao final ves que esas 4 pedras que había ali no monte abandonadas teñen un significado por atrás moi importante. Entón, cara ás persoas maiores é moi importante todo o tema de recuperación, e cara ás persoas mozas o ideal é estes novos aproveitamentos ou usos que se poden dar ao monte. É dicir, unha persona maior nunha asamblea, lógicamente, pois non pensa nun aproveitamento de resina ou non pensa nunha proba de orientación polo monte, non? Sin embargo, a xente xoven pode dir, pois podemos lle dar este hándicap a este monte buscando pois facer estas rutas de senderismo, facer estes circuitos por aí. Entón, a combinación de persoas maiores e xente moza é moi importante, é moi necesaria para que estes proxectos pois teñan, lógicamente, pois unha repercusión como en Baroña está tendo. Nosa relación co Concello, co Ayuntamiento, mudou moito. Cando comezamos, tomáronos como enemigos, no sentido de que aquí sempre o caciquismo foi tan grande que cando facías algo coa xente, víante como estos están tramando algo para chegar ao poder, non?
nós tuvemos que poñer como norma que ninguén dos que estábamos na xunta directiva íamos ter unha vinculación partidista, que é capar a moita xente. Pero, foi unha decisión que creo que na que acertamos para desvincular moito o partidismo do traballo comunitario. Porque ali fora iso, fora a concentración parcelaria, escarallou a vecindade. Vale? Os que empezamos ca movida de convocar aos veciños no 85 foi que estábamos estudando fora e cando voltamos non recoñecíamos o pobo do que estábamos orgullosos por a vecindade, por ser solidarios uns cos outros. Xan Bouzade decíanos, sodes unhos ilusos, antes éramos comunidade por necesidade, agora ten que ser por opción, porque realmente non necesitamos o veciño. Eu non estou de acordo agora con eso, porque eso é facernos creer que somos autónomos, pero Marina dinos que debemos educar na autonomía vinculada, non nunha falsa autonomía, non? Entón, hoxe o Concello non vai contra nós, porque trata de aproveitarnos, faltaría máis, pero tampouco nos axuda como debería, non? Agora, a ver se nos paga as placas dos códigos QR, o sea, é o que nos poderá dar este ano, se pode, porque sempre di que non poden. Bueno, un vai vello e non... Que máis pode... Levantai a mão antes de... Hai dúas mãos, é que non nos respetamos o turno. Hai dúas mãos pedidas, tres mãos pedidas agora, vale? Acaba Antonio. Co da interxeracionalidade, sin decirlle este nome, non é a base de todo. O sea, desde o primeiro momento, a nosa aposta era que a xente era darlle o da inxección de autoestima que dicía, que se valorara que calquera veciño que foi capaz de ter a un fillo nun internado, porque era a maneira de formarnos ou de seguir ou estudiar o que decimos na universidade, para min é unha lección de saber sacar do medio todo o que podía, porque era vender un becerro 2, 3, 4 como moito o ano, e con eso ter os ingresos para o demais, non? A sabiduría de saber relacionarte co entorno. Entón, nós temos feita a proba de marcar un itinerario e que a xente o faga, e por facer ese mesmo itinerario para ir acompañado de alguén que está en simbiose co medio e no que todo lle fala. Eu vou por calquera lugar e todo me fala, digo, mira, a min, o que vos decía de que as pedras falan, as pedras e as árbores e os muros e todo. E que esa é a clave. A clave é recoñecer que hai, nós na nosa definición de educación que aprendemos non era só convivir en paz, en armonía contigo mesmo e mesmo cos outros, senón tamén co medio. E aí está a clave tamén do desenvolvemento, que nos decían é un desenvolvemento centrado nas persoas, non? Pepe ten a palabra, pasai o micrófono. Bueno, creo que sí. E despois ti, e de momento non hai máis. Poso de cuarto hora. Bueno, é unha maravilla empezar a mañá escoitando estas dúas asociacións, estes dous grupos, pois parece que reaniman aún, porque os montes vecinais no concello onde nacín en Ribadeo hai varias comunidades de montes, pero o único que lles preocupa é ter o maior número posible de eucaliptos, ver cando valen para cortar, porque ali se reparte individualmente o diñeiro. Fanse as melloras imprescindibles, os camiños están bastante abandonados e non se emprean en mellorar a parroquia onde está o monte. De feito, algúns, como están próximos á vila urbana, pois se foron rehabilitar unha casa para vivir no territorio do monte comunal, porque así ten un ingreso a maiores cada X anos. Bueno, aquí non é o caso, é outro plantexamento tamén distinto. Fai 2 anos estivemos ali con o motivo da xornada de Vivimos no Rural, e eu salín dali un pouco preocupado, non sei se te acordas, porque tíades
que non había, despois de todo eso que explicaches, e que nos explicaches tamén ali fai 2 anos, que estabas preocupado porque non había xente que quixera tomar o relevo na xunta directiva, que levabades intentando en varias asambleas, que vosotros xa levabades algún tempo e que queríades que entrara xente nova, e non había quen quixera tomar o mando. Con todo eso, con todas as posibilidades, eu salí dali un pouco preocupado. Non sei se ao final había desposto incluso un tempo que sería a última xuntanza que se non había relevo que dimitiríades. Vexo que despois de 2 anos esa actividade sigue, o cal me dá unha alegría, non? E bueno, pouco máis que diciche, pero a pregunta vai que o pino tu uns cuantos anos, nos últimos 10 anos, tu moi baixo, 1 metro cúbico a tonelada. Ahora parece que lín outro día un artigo que China está comprando moita madeira e que está cambiando o mercado internacional do pino. E dicía que nestes momentos o pino escaseaba, as serradeiros que tiñan aproveitamento de pino, que tenen dificultades para encontrar madeira, e que nestes momentos, para a alegría miña, o pino ten máis precio que o eucalipto, porque eu non son partidario do eucalipto, aunque estou rodeado do eucalipto todo o ano. A mesma paisaxe todo o ano, pero eso cando pode escaparme ao interior non quero saber nada da paisaxe da Mariña de Lugo. Que neste momento, xa remato, o precio do metro cúbico de piñeiro ten o mesmo precio co castiñeiro e co carballo. Non sei se vosotros estaredes contentos neste senso, porque o pino vai ter mellor precio. Gracias. Bueno, no asunto de rotora é complicado. É dicir, temos uns veciños moi activos no tema das asambleas, propostas, etc., pero poñerse en cabeza non quere ninguén. Cando foi daquela, é verdad que falamos incluso eu presentei a dimisión, dixo, coño, ten que entrar a gen. E ademais, bueno, eu tiña unha teima de que entraran mulleres, que as mulleres, de que é verdad que a nosa tesorera e a nosa secretaria son mulleres, suelen estar sempre máis apartados. E nas nosas asambleas, as mulleres veñen moito, é dicir, representan as casas moitas mulleres. Pero no que é a xunta directiva non se quere meter ninguén. E, bueno, pois foi de dimitir, foi un pouco para que a xente collera força e se animara, pero non quedou outro que dicir, sí, nós animamos para ti de presidente. Entón, bueno, tuve que volver a seguir. É verdad, falámoslo aquí, que a xente, como estaba contenta ca miña xestión, pois, ora estou asalariado. É dicir, son un empleado máis da comunidade. Dixeron, mas tú as 8 horas que tens que traballar noutros sitios e non podes facelo na comunidade e despois tes que dedicarlle máis tempo, ademais tivemos unha nena pequena, entonces eu tiña que dedicarlle tempo á familia, a xente dixe, bueno, pois esas 8 horas de traballo, en vez de estar noutro sitio, estás aquí con nós, estás aquí na comunidade, xestionas na comunidade, és un empleado máis, entonces, bueno, pois foi a forma tamén de, bueno, pois dentro do malo, pois, bueno, pois sei que agora teño un horario, polo menos, no que podo defender toda a xestión da comunidade. Despois no tema da madeira, do precio da madeira, que non vos engañen, ao final eso non é nada. China ven comprar madeira a Galicia porque o pino está barato. É dicir, o pino fai anos, é dicir, non pode ser que o precio do pino agora sea igual que fai 50 anos. O problema foi que as políticas forestales que se fixeron, tanto pino para a Finsa e eucalipto para Ence, é dicir, eliminouse toda esa competencia que podíamos ter, competencia boa, é dicir, que haba serraderos, que haba transformación, que haba necesidade dun produto, iso consigues é que o precio sea máis alto, porque hai moita xente que depende dese produto. No caso do pino, bueno, pois ainda había tabla, ainda había contrachapados, ainda había vigas, tal. No tema do eucalipto xa é unha catástrofe. Pasta de papel e pouco máis. É dicir, que industria de transformación vas ter no eucalipto? Madeira para as casas, que é o que facemos nós directamente, ou senón xa directamente estás abocado a venderlle ao precio que les queiran para a industria do papel. É moi curioso que agora na época do COVID, cando máis demanda houbo de celulosa, que foi cando máis baixou o eucalipto. Iso é porque as políticas forestales están así. China ven aproveitándose deso. Ven aproveitándose de que o mercado quedou tan colapsado porque exclusivamente se vende madeira a Finsa de baixa calidad, porque ademais é madeira para triturar e facer tableiros, que ten un precio tan baixo que dixa, por pouquiño máis que pague que Finsa, xa teño o mercado comprado. Entón, ahora din, ostra, que veñen os chinos e vanos comprar a bo precio. Non, a bo precio non. Vanos comprar un pouquiño máis do que nos dan, pero iso non é bo precio. Por ese precio non se ten que vender. Cando a comunidade de Montes, termino xa, se decideu meter ao tema da resina, cando se decideu meter na resina, foi porque todos os anos tiñamos que cortar máis superficie de madeira, máis un rodal máis grande, para ter os mismos ingresos e poder seguir, bueno, pois tendo a xente asalariada. Entón, dixe, bueno, vamos a buscar outras alternativas. Neste caso foi a resina, como o tema dos cogumelos, ou, bueno, a ganadería, non? Entón, non se corta madeira. Tivemos uns problemas porque no plan de xestión marcaban unhas cortas de madeira. Cando viñeron as auditorías e dixeron, é que ustedes non cortaron isto, non.
Non se cortou isto porque isto ten estipulado un precio, por exemplo, de 60.000 euros, e a mercado día de hoxe daban 30.000. Nós por 30.000 euros non regalamos a madeira. Preferimos que quede aí no monte. Porque pode vir un incendio, bueno, xa sabemos que hai moitos problemas que poden vir, pero iso non quita de que teñas que te regalar o teu produto. Entonces non se cortaron esas masas forestales, siguen aí medrando. Ojalá dentro de 10 anos, ou veña China, ou veña Bélgica, ou veña quen sea, o precio realmente da madeira de pino vala o que ten que valer e o podamos vender e comercializar como ten que ser. A nosa línea, por exemplo, este ano temos unha línea de subvención por parte da Diputación para comprar un aserradero móvil e dai poder transformar o noso produto. En Galicia temos un problema moi grande. Somos grandes produtores, pero pouco transformadores. Temos moitísimo leite de moi boa calidad, pero basicamente a un precio baixísimo, cando despois temos uns queixos, uns yogures e tal, que ves uns precios que dicen no supermercado que dicen, joder, pois isto é o que viñer que repercutir. E na madeira pasa o mismo. Finsa, calquera persona que vai a Leroy Merlin ou que vai tal, ve uns tableiros ali, unha tabla que prácticamente non pasa nin pola serra e vale 60 euros, porque está de moda poñelos ahora como bueno, os lavados nos baños, así, e diste, porque 60 euros me pagan a min a tonelada da madeira. Entón é increíble cando pasan cousas destas, cando diste, pero que pasa aquí? E iso foi fruto do monopolio que a propia administración permiteu. Só comentar que non se... Resolvémolo metendo a xente traballadora nos órganos, na xunta directiva e demais, por dúas razóns, porque nas asambleas, cando o ecónomo, o Fran ou o contable lle conta a xente, diz, non nos marees con cifras. É como que eso é como moi técnico, vale? Estamos resolvendo desa maneira, de meter na xunta directiva xente nova, a presidenta e vicepresidenta son rapaciñas de 30 anos, e a maneira. E a toma de decisións que quedou antes ali por falar ten que ver con isto tamén. O sea que cada vez nese sentido somos menos asamblearios. A aposta aí sempre que haxa retroalimentación de todo, pero a veces son cousas moi difíciles de salvar. A xente que se lle leva unha bandexa con comida e se recolle a bandexa do día anterior, quererían que estuveras ali con eles máis tempo do que os que reparten as comidas poden ter, porque aínda que saian ás 12 da mañá e volvan ás 3, leva cada un igual 40 bandexas, porque levamos 100 fora do centro todos os días. Moitas gracias aos dous pola presentación, que foron moi inspiradoras, son dos exemplos a seguir. Eu quería facer dúas preguntiñas moi rápidas. Para o vídeo xa vexo que eres duro negociando ca madeira, quería saber como vos vai cos eólicos. E para Toño, cal é a vosa relación con Xinzo, como vos perxudica, como vos beneficia? Con Xinzo? Sí. Xinzo é a cabeceira da comarca. Sí. Contesta tú antes ou? Con Xinzo levámonos ben. Nos... a nivel de grupo, que decir, como... Bueno. A ver, Lodoselo está a 14 kilómetros de Xinzo ou 12. Nos o piso que temos para que vivan os voluntarios europeos temoslo en Xinzo, porque comentaba yo antes a Conchi, non? Están ali todo o día traballando cos maiores, pero é xente nova que foi a maneira de atoparlle mozos e mozas e que quedaran casados ali, sabes? O Centro de Información Xuvenil e Comunitario montámoslo en Xinzo porque nos parecía que se listan os IES e temos a posibilidade de traballar con todos os mozos e mozas da comarca ou a tenda do comercio xusto, entón nós como que xa temos dúas ubicacións, unha en Xinzo e outra en Lodoselo, vale? É unha maneira de darlle ámbito tamén comarcal ao CDR, porque nós non traballamos só no Concello de Sarriaos, Lodoselo pertenece ao Concello de Sarriaos, pero nós somos limítrofes con Laza, con Cualedro, con Trasmiras, con Vilar de Barrio, entón, nesos concellos, Xinzo, forman parte de xa outros máis. Creo que fan o día 330 kilómetros os 4 vehículos entre recoller a xente, levala e repartir as comidas. No tema dos parques eólicos que me comentas, a nosa comunidade forma parte de 2 parques eólicos.
Cando fixeron o primer parque eólico, dábanos 150.000 pesetas, boa, era unha pasada. Os veciños xeron todos, sí, 150.000 pesetas, un cacho de monte que non nos dá nada, pois veña, perfecto, tal. Pero despois, efectivamente, entrou novas directivas, empezáronse a ver que iso xa empezaba a ser un negocio algo importante, e ven o segundo parque eólico, xa no ano 2006. Entón, aí foi cando houve que andar máis finos. Digo, esas 150.000 pesetas daquelas saliron-nos moi caras. Bastante caras salina, non? É dicir, foi cando se empezou a negociar, e, bueno, que nos ofrecedes? No, lógicamente, o mínimo que van dar as empresas. Entón, no, vamos a ver que vamos a negociar por potencia. E di, non, por potencia, non, nós por aerogenerador. Non, aerogenerador non, non é o mesmo aerogenerador pequeniño que un grande, etc. Entón, xa houve empezar as malas discusións, xa houve cando empezar a ter uns tiras e afloxas, que tivemos suerte de ter unha persona na directiva moi válida para eso. Unha persona que, ademais, tenche que interesar, informouse de outros parques eólicos, como estaban os precios de energía, etc. E nós, a día de hoxe, polo segundo parque eólico, cobramos por ocupación, por servidumbre, por paso de líneas, por camiños, por cunetas, por potencia e incluso por o dolo, é dicir, aquelas superficies que, bueno, pues que non podes plantar. Entón, claro, cando pasaste de cobrar 150.000 pesetas por un parque eólico de 15 muiños a cobrar só solamente por ter un muiño ali 6.000 euros e aparte todo o resto de infraestructuras, é cando realmente ves que, bueno, pues eses ingresos están dando un valor importante ou importante en de que mínimo, porque realmente ao final son uns importes mínimos para esas empresas, pero un valor importante. E a cuestión despois que máis valoramos é que eses ingresos que nos dá eses parques eólicos que se invirtan dunha forma efectiva na parroquia. É dicir, non solamente en obras, sino en creación de empleo, etc. Non vou discutir a parroquia do lado, que ten máis muiños que nós, máis eólicos que nós. Gracias a nós cobran o mismo, porque, claro, a negociación, ao final, eles aproveitáronse desa negociación e cobran o mismo que cobramos nós. Son 30 veciños e reparten o diñeiro. Entón, distí, teñen un monte prácticamente abandonado, son xente moi maior, a xente baixe dali, porque na parroquia do tal, e dixo, e logo, se eses 30 veciños puderan ter 10 postos de traballo, ou 15, porque se nós temos 10, eles podían ter 15 postos de traballo, era a mitad da parroquia traballando xa na aldea, e non tiñen que marchar seus fillos. Pero prefieren recibir eses, creo que lle dan casi 4.000 euros ao ano, e quedan contentos, que ao final venche a Hacienda, venche tributar, etc. Entón, moitas veces non é que estea mal un parque eólico, senón a distribución que se fai dese diñeiro. E o problema que veixo neste momento que os parques eólicos son os macroparcos eólicos camuflados en mini parques eólicos. Vale, que esa é unha cuestión que non se debate moito, porque non, parque eólico Baroña, parque eólico Noal, parque eólico Queiruga. Efectivamente, porque cando ves no plano, digo, coño, que isto non é un parque eólico Baroña, isto é un macroparco Barbanza. Pasa que non lle poñen ese nombre por temas burocráticos. E depois o que falamos, o que están pagando realmente aos propietarios é un precio moi baixo. Nos montes veciñais temos a ventaxa, entre comillas, digamos así, de que como os muiños e toda a infraestructura está dentro do monte, pois todo ese beneficio vai repartido entre todos os veciños, non? Xa sea en diñeiro ou xa sea en beneficios. Pero que pasa nas zonas nas que non hai monte veciñal, hai propiedade particular? Claro, o señor que lle colle o muiño na finca, dille que non quere. É encantado. Pero que pasa cos do arredor que van ter un prejuicio sin poder decidir nada? Non solamente en precio, sino que medioambientalmente que non van ter un prejuicio aí sin ningún tipo de compensación. Os concellos danlle unha parte moi importante, o Concello de Porto do Son recibe todos os anos 125.000 euros, e dixo, pero por qué? Non, porque ter muiños no monte, pero en que monte? Se vos nos tendes. É dicir, no ayuntamento non está o muiño. O muiño está no monte veciñal, que son que realmente quen teríamos que recibir ese diñeiro. Entón, claro, os ayuntamentos queren que veñan parques eólicos, porque realmente eso se genera un ingreso. E despois, bueno, o tema da energía xa é un tema moi complicado, que non debería de ser así. Debería de ser, bueno, pues, por exemplo, poñer un exemplo, sin entrar moito nesto, o Concello de Porto do Son outorgaronlle a posibilidade de ter un muiño eólico e cedeu a unha empresa por 30.000 euros ao ano. Pero vamos a ver, en que cabeza colle que con ese muiño que prácticamente abastecíamos todo o Concello de Porto do Son e vos estás regalando por 30.000 euros ao ano dun convenio? Non, que depois hai mantenimientos, hai cousas que o Concello non pode asumir eso. Moitas veces a xestión tamén é querer, o poder moitas veces é querer. Mira, quedan dúas intervencións e queda un minuto. Non quero nada. Ben, medio minuto entón. Bueno, bons días a todos. De verdade, levantarse un sábado de escoitarvos a volos dos é un luxo. Encima neste paraxe, máis luxos todavía. Escoitando as vacas, triple luxo. Dúas preguntas. Unha, en principio, os montes de Mancomún. Eu coñezo algo os montes de Mancomún, bueno, traballo con eles moito.
o teu exemplo é a excepción. O 90% dos montes de Mancomún todavía está ca panorama detrás, aí a ver cando chega e cando non chega. Que fixestes vos ben e o resto facemos mal? E dous, a Lei de Montes de Mancomún falaba un compañeiro de que obligaba a reinvertir o 40%. Non crees que debe mudar a Lei de Montes de Mancomún para reinvertir moitísimo máis que ese 40%? Porque, claro, damos liberdade a xente para gastar dunha maneira ou outra e ao final o que provoca é que moitísimos ou se repartan o diñeiro ou ben se gaste mal. Eu creo que debe reinvertirse no propio monte, evidentemente. E tres, e acabo co medio minuto, de que maneira poden colaborar os concellos máis, porque antes quedou aí no tinteiro, de que maneira credes que poden colaborar máis os concellos con iniciativas tan magníficas como a vosa? Moitas gracias. Bueno, o problema das comunidades de montes é como calquera comisión de festas. É dicir, porque unha parroquia ten unhas festas espectaculares e outras prácticamente non chegan nin a ter un gaiteiro. Moitas veces pola xente que está detrás. É dicir, hai xente que se involucra, que traballa moi fuerte para vender rifas e facer un montón de traballos para que ao final se consiga un diñeiro e facer unhas festas para aqueles boas. E hai outros que din, é total para o que dá a xente ou para o que van a ir a misa, contello gaiteiro e se nos chega. Entón, nas comunidades de montes pasa eso. É dicir, eu non digo que os presidentes das comunidades de montes teñen que traballar todos gratuitamente, porque ao final, bueno, pues é un colectivo que facemos altruistamente un traballo, pero sí que tes que se estás aí, coño, poño ganas. E das comunidades de montes moitas non traballan nese sentido, aínda que a día de hoxe hai moitas gestorías e moitos bueno, pois non sei como lle podemos chamar, bueno, empresas que se dedican a darlle maior valor aos montes veciñais. Pero, bueno, eu penso por parte das administracións non interesa tampouco, Os montes veciñais, tendo en conta que son unhas superficies moi grandes, de gran interesa que estea abandonado para poder incluso, na última lei que saleu, que se puxo, de que se hai en estado de abandono, e se ni siquiera hai asambleas, que se pode coller, usurpar, vamos dicir, porque realmente é usurpar, por 50 anos un monte veciñal e darlle a unha empresa privada. Non digo que non estea mal que se xestionen os montes. No tema do reparto, é complicado. Eu creo que nós, no noso caso, repartimos, é dicir, todo o diñeiro que ven, se non é o 40% que reinvertimos, se non reinvertimos o 100%. Pero é unha arma de doble fío, porque hai mellor proxectos neste sentido que podría ser, se unha comunidade de montes quere facer un centro de día, ese diñeiro non entra como reinversión no monte, cando realmente é algo para os veciños, é algo moi necesario, mellor non en zonas como estamos aquí, non? Entón, esa reinversión no monte, ao final, moitas veces obliga a que teño que reinvertir, pois planta eucaliptos. Non, a reinversión do monte non debería ser no monte, debería ser na parroquia. A reinversión, ese 40%, 50% ou 60%, debería ser reinvertido en servicios tamén forestales, pero basicamente servicios para comunitarios. Entón, bueno, pois aí é onde podería o que falamos. Non está ben que hai comunidades que reinvirten ese 40% daquela maneira e outros 60% chaman a Panorama ou a París de Noia e teñen unhas festas cojonudas. Bueno, eu tampouco non estou de acordo nisso, pero ao final é a decisión dos veciños. Entón, de reinversións é complicado. Eu creo que realmente debería ser máis, pero non solamente na palabra monte, sino na palabra veciñanza, na palabra parroquia. Que tú dijiste monte vecinal, pero es comunidad. Paul toma a palabra así pola súa... Interesante. Depois de algo razonai. A pregunta tamén era para ti. Era como entendedes que os concellos deben colaborar máis nas vosas iniciativas, non? Sí, puntas. Mira, o alcalde de Sarreaus é o enterrador. E cando xogábamos a fútbol, se estaba ali e lle botabas o balón, ali xa non iba por el. Eu sempre digo eso do sindo. Quero dicir que cada un é como é. Entón, chegou aí como chegou, está aí porque non hai outra cousa. Non enterredes. No caso
caso de Baroña, do Concello de Porto do Son, vou dicir antes, o Son dedica moitísimo esforzo e moitísimas diñeiro ao tema de costas. Vende moitas playas, vende moitos portos, ven Rosa Quintana a comer pulpo ali gratis moitas veces a Porto do Son. Bueno, aprexou outro día o conselleiro ali de como ven que o monte importa algo porque fixeron ali uns pastizales. E realmente non é. O monte realmente a día de hoxe non importa, ainda que ten unha importancia moi grande para os concellos e para a maioría dos concellos non é interesante. Nós, por exemplo, viñeron unha subvención de 220.000 euros para o concello para facer rutas de senderismo e nin sequera falaron cos propietarios dos montes, é dicir, nin sequera se dignaron a dicir, ois, vamos facer unha ruta de senderismo. Enterámonos cando viña un señoriño marcando, que fai usted aquí? Pois estou aquí marcando para unha ruta de senderismo. É quen che dou permiso para pasar unha ruta de senderismo por aquí polo noso monte? É do concello sí, pero que pasa se un que ven andando ten un accidente no monte? Paga o concello ou paga o propietario? Responsabilidade subsidiaria, paga a Comunidade de Montes. Entón, ese tipo de cousas, cando xa ves que non hai un diálogo nin sequera para dicir, chois, que vos parece se facemos unha ruta por aquí e marcámola, tal, e cando houve un entendimento, esas rutas que solamente eran paseos, de ir e vir, convertíronse en algo máis dinámico. Foi cando se dixo, non marques por aquí, marca 200 metros máis abaixo que hai ali un muiño. Pois sí, e ali hai un petroglifo, e ali hai un cruceiro e que hai un bar para tomar algo, ou unha fonte. Entón, cando se falou e se marcou eso, foi cando realmente eses 220.000 euros foron ben invertidos. De outra forma, iban ser 220.000 euros para marcar algo. Entón, os concellos, por desgracia, na nosa zona, e haberá outros que traballen ben, pero no noso, por exemplo, danlle moi pouca importancia ao tema da naturaleza, medioambiental, captación de CO2 ou incluso das aguas, etc. É algo que ao mellor, mentras a Xunta tampouco non lle obligue a que certo diñeiro dos concellos vai reinvertido neso, pois non vai cambiará. E nós que temos a playa, pois como verás, todos son paseos marítimos, todos son pasarelas, todos son accesos a playas, pero o monte está aí a esperar a que arda cada X anos. Ben, queda unha última intervención túa a nada. Ben, pois mira, ás 12:05 se Dios o quere, a todos tu graciña. Se te tes que ir... Misa é unha primeira comunión bautizo a unha. Podes te ir. Podes marchar se queres. Bueno, pues graciñas a todos. Antonio, gracias ao vídeo e a Antonio. Graciñas a vos por invitarme aquí. Como relevo isto? Bueno, como membro da Fundación SER que sou, dai poucos días tomo o relevo do Ramiro, pero quería dicir dúas cousas. Eu son presidente de Doncos, un pobo tamén aí dos Ancares, donde, digamos que temos un consorcio, pero a nos dan o 70% do disfrute do diñeiro cando hai unha corta, e logo temos outro monto consorciado ao 100%, que é unha carballeira natural que lle chamamos a Valiña Maior para cortar leña e disfrutar aos veciños ao 100%. Pero a mellor inversión que temos no monte é que ainda hai moitos labregos e é monte partido, monte que a Villetal están disfrutando, incluso ahora se vai plantar centeo, xuntáronse 5 ou 6 outro día na taberna do pueblo, que son as casas de cultura que tiñamos que fomentar. Venín o alcalde que hai ali e outros tiñamos que tratar, e el sabe que no seu pueblo hai unha taberna que regentaba el, son as casas de cultura que hai nas aldeas. Pero entón xuntáronse os veciños para facer unha sembra de centeo porque lles interesa desde o punto de vista de cereales. Pero tamén pois sembran pastizais e tal, e é mellor obviamente que hai veciños que ainda hai vida como labregos que utilicen ese monte. Pero bueno, eu quería dicir como membro da Asociación de SER que estou moi contento porque teño 66 anos que xunto con Eloi somos dos máis veteranos que hai por aquí e estou aprendendo cantidad de cousas con moita ilusión porque realmente vexo que pensaba que conocía Galicia e ainda me falta un pouquiño. A invitación que me fixeron a Porto do Son que aproveitarei para ir a levarlles uns árboles que temos aquí, pero quería dicir dúas cousas que nos Ancares temos ilusión, a Asociación SER está empezando e temos un corazón que non nos colle na caixa. E vamos dicir o exemplo de que Ramiro, sendo cura que veu de Meira hai 40 anos casi, contábame nunha vez que mira como se senta na montaña, quizá tamén porque vimos solos e agradecemos moito as visitas. De feito, que as reunións que está facendo este congreso de xente tan interesante se fai nunha aldea, non se fai en Santiago, en Lugo ou en Ponferrada. Pero digo que temos un corazón que non nos colle na caixa porque a xente dos Ancares, sobre todo os generosos, boa xente, temos un corazón grande. Dicía Ramiro, cando eu pa aquí, que o invitaron, non me acordo ahora no pueblo que foi a cenar, non? O cura novo, viña para o povo, invitaron a casa a cenar, foi a cenar, trataron de maravilla, unha comida excepcional, e incluso algún chupito salíndose fora da lei, como dicías ti antes, polo de selo. E logo, cando saliron a despedida, sale a xente da casa, despois de tratarlo tamén, dícenlle, perdone se faltamos en algo. O sea que encima de todas as cousas
Pidíenlle disculpas porque a veces os comportamentos pois temos faltas e tal. A xente do Cervantes, a mellor, xenerosa, e con moita ilusión estamos aquí desta a sección que empeza a facer cousas como estamos vendo que fai noutros sitios que estamos moi contentos que nos ven bien. Hola, pero xa me mete medo despois do discurso deste home. Pero bueno, quería facer, son dúas preguntas. No tema da carne que estades a vender, non sei se a comercializades como ecolóxico, porque realmente os montes comunais, eu penso que con pequenas adaptacións podían entrar dentro desa categoría. E a segunda, na restauración desos muiños e todo eso, probablemente non existan nin escrituras, non sei se ás veces a titularidade é dos comuneiros ou a veces pode ser tamén privado. Se non tedes problemas por estar, digamos, facendo construcións sin escrituras ou ás veces con permiso en precario. Pois vamos a ver, no tema da comercialización da carne, sí, podía estar en ecolóxico, pero ao final o ecolóxico tenche que dar unha empresa ou unha asociación, un organismo que che pon aí que che di que o teu produto é ecolóxico. Vou poñer o exemplo dos cabalos. Temos cabalos de pura raza galega e temos cabalos que non son de pura raza galega. Entón, claro, cando chegas ali do mismo pai, da mesma nai, un cabalo que non ten marca nincunha, este é de pura raza galega. E o irmán, que sale un poquinho máis feo, ten unha rebechadinha e tal, non, este non é galego. E logo, non, que non cumple os requisitos. Entón, bueno, diste, é verdad que hai que marcar uns estándares, pero realmente todo mundo vemos que estas cousas non teñen moito sentido. É dicir, despois, bueno, pues, buscamos eso, acordo de custodia coa universidade para que o outro cabalo, pues, que fora polo menos un cabalo galego do monte. Polo menos é gallego, vale? Entón, os cabalos, os de toda a vida dali, que tiñan bigotes, que eran feos e tal e cual, esos non entran en pura raza galega, porque, claro, non son tan bonitos. E no tema de ganadería ecológica e todo eso, pois é un pouco o mismo. Tens que basarte nos criterios que che diga, pois neste caso as asociacións, pois o CREGA ou etcétera, baixo os seus criterios. O noso é ecolóxico. É a mellor para ver o que é ecolóxico, que ven compralo é que o ve ali. Entón facemos prácticamente todo unha venta directa. E a comercialización que facemos dos nosos chorizos, que digamos sí que é o único produto que é transformado, é a venta directa, local. Ali, vendes entre os veciños, Porto do Son, Noia e Ribeira, é dicir, unha zona moi pequena. Chamaron de Madrid, tiendas de gourmet, pois que están moi ben, me mandas por aí. Non me fa falta. Xa os vendemos por aquí. Claro, vendémoslos a 5 euros. Claro, se vendemos en Madrid, seguramente poderás vender a 10 ou 15 euros para a calidade e o produto que ten. Tampouco non te interesa. Interesa un comercio local, interesa que tes un produto, que os veciños que disfruten dele, o que queres. E na carne, pásanos un pouco o mismo. Nos vendemos o cabrito a 16 euros o kilo. Di, coño, pero que ali en Camaño venden a 8 euros. Coño, pois vai comprar a Camaño. Sabes, o noso produto é isto. Usted veña a mirar un pouco que hai detrás deste cabrito. É dicir, que hai detrás desta carne. Pois hai eso, creación de empleo no rural, un pouco cuidado do monte, proxectos, diversificación, é dicir, multifuncionalidade real do monte. Eso vai no precio do cabrito. Claro, non vai no precio solamente da carne. Preguntar, os cabalos por lei tamén hai que ponerlles o chip. Eu non sei se o facedes ou non, porque o custe que ten xa non cubre despois o animal. Nós todos os animales están totalmente identificados. Lógicamente co microchip e con todo. Bueno, vamos aí outro día un lío, porque hoxe das redes sociales é a hostia, cunha cadeliña que temos. Temos unha cadeliña, cando compramos as cabras, ven a pobre de apoio. Dixe, bueno, deixamos aí a cadela, e despois, cando se acostumbre aos vosos amastíns ao rebaño, pois xa ven de volta. Pero coño, meu cariño quedou ali. Entón, outro día, esa cadela, cando ven moito turista, cada vez ali é unha zona moi turística, ali nun mirador, deronlle de comer, que está perdida. Se acollerna, levaron á perrera, e un follón, dixo, onde nos vai o can, e aparece nas redes sociales o noso can. Dixo, me cago en Dios. Claro, perro sin microchip, mal cuidado, con unas rastras, claro, os velos tal. Dixe, mire, vale, o do microchip, fallo da comunidade, efectivamente, era un can de préstamo, ao final quedou noso, tranquilos que vámonos remediar. O da rasta dorme cas cabras. É dicir, como queredes vos que estea o can dormindo todo o día e noite cas cabras. Nós que pasa mucho hambre, pois usted veña a mirar ese can no monte todo o día, corre para arriba, corre para baixo, tras dun paxaro, tras dun... Eses cans están delgados por naturaleza, porque realmente son cans de traballo. Claro, despois vemos estes mastíns que vemos aí de concurso, e comparámonos cos mastíns que están no monte e tal. Se ás 6 da tarde, que normalmente nós damos de comer ás 7 da tarde aos cans, se ás 6 da tarde ven un turista e bota un cacho de pan, ese can bótase como a jaliña ao millo, é dicir, calquera persona. Entón, non, é que está muerto de hambre, é que mira que hambre ten. Coño, claro que ten. É máis, si está acostumbrado a pienso, e lle das unha delicatessen, como un bocadillo de chorizo, me cago en Dios, eu mismo tamén me botaría a él. Entón, hoxe en día que as redes sociales e con todo isto, pois ás veces hai que ter cuidado. Perdémonos un pouquiño norte neste tipo de cousas, non?
Gracias.